Bueno, boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión ordinaria do pleno. Primeiro punto da orde do día é a aprobación se procede do borrador da acta da sesión ordinaria do 17 de 3 de 2017. Se les enviou a vostedes a los grupos da acta, alguna observación? ¿Algún observación, señor Martínez? No. Quiero algunas que se discuten. Votos a favor da aprobación da acta. O segundo punto da orde do día é a aprobación se procede a modificación de crédito número 6/2017 do Real Decreto Extraordinario. Ben, a primeira teñen tamén a documentación. E a 6, sí. Ben, aí teñen unha modificación por un importe. O importe de 83.677,56 do remanente líquido para gastos xerais, saben, teñen a liquidación que logo falaremos dela, e hai un remanente que se pode aplicar gastos xerais e outro que é o superávit que falaremos no punto seguinte. O importe desta modificación é con ese remanente que a lei predispón que se pode aplicar a gastos xerais. O noso remanente foi a suma de 83 máis 18, que son 102.000 euros. Logo falaremos na liquidación. Temos uns datos positivos da mesma, un remanente positivo, que ora nos permite facer estas modificacións. A primeira é a 6/2017, de 83.679,68, para a aprobación das facturas que quedaron a final de ano, a final de exercicio, na 413. O 90% das mesmas se venían fenosa, e hai tamén unhas liquidacións a máis comunidade, que puderon ver que se manda tamén a relación para cando fagamos despois o recollecimento destas facturas. As aportacións dos grupos políticos. Ben, votos a favor desta modificación. Votos en contra. Non. Ben, o punto número 3 da orde do día é a modificación 7/17 por un importe de 18.908,53, que é do remanente a parte de superávit orzamentario que queda condicionada á aprobación dos presupostos, porque neste momento se teria que aplicar a saldar a débeda, o que tiñamos, a amortización de débeda. Ata agora se sabe xa, porque xa hai por aí un borrador circulando, de que se vai a aprobar, que se poda destinar tamén a aprobar gastos de facturas que quedaran na 413 ou a inversións. Entón, esta queda condicionada, pero si xa aprobada, si se decide aquí no pleno, a que saia a aprobación da Lei de Presupostos Xerais do Estado. Unha vez que eso suceda, pasaremos a facer efectivo mientras tanto, pero xa vamos adiantando para non ter que volver a traer despois, porque todo indica que eso vai a ser así, pois non sabemos en que momento, pero esperemos que no menor plazo posible. Alguna aportación? Votos a favor? O punto número 4 é o REC 5/2017, é dicir, un recoñecemento do xudicial de crédito de facturas para as que teñen a relación aí. Non sei se teñen algo que comentar respecto a elas, non?
que é para aprobar o feito que se fixo, o sea, se aprobou a modificación e ahora facemos o reconhecimento das facturas cas que podemos pagar con esa modificación de crédito. Algo que comentar, teña a documentación tamén desde o LUNS. Votos a favor de aprobación deste REC. O punto número 5 da orde do día é o reconhecimento extrajudicial, aprobación se procede, o reconhecimento extrajudicial de crédito número 6 de 2017, cuxo financiamento deriva da modificación de crédito a que antes mencionei 7/2017, que é esta que está condicionada, pero en este caso ten dúas condicións, non? A aprobación da Lei Xeral de Presupostos do Estado, na que entrará a modificación, pasará a ser efectiva, e aparte o estamento do procedimento ao que ten que levar a publicación deste reconhecimento como leva ao orzamento. Se publica, se aproba, a aprobación definitiva, pero xa, unha vez, se aprobamos aquí en pleno, non temos que volver a traerlo despois o REC, unha vez que se aproba a modificación, sino que xa podemos proceder, unha vez a aprobación definitiva da modificación, podemos proceder ao pago destas facturas se se aproba aquí este reconhecimento. Como excepción, algo de comentar, votos a favor da aprobación deste REC. O punto número 6, aprobación que procede do reconhecimento extrajudicial de créditos 7/2017, financiado con cargos créditos do 2017. Este é un importe pequeno de 5.199,72, que son facturas dos últimos días do 16 que entraron no registro do Concello este ano, pero que corresponderían a gastos do ano anterior. Entón, se fan con cargo ao orzamento do 17, non con cargo ao orzamento do 16, vale? Alguna obxección, alguna pregunta? Votos a favor? O punto número 7 é unha moción do PSDG PSOE relativa ao INE. O Grupo Municipal Socialista Concello de Lousame, en base a dispostos nos artigos 94 e 97.3 do Regulamento de Organización e Funcionamento do Régimen Jurídico das entidades locais e demais normativas que poidan resultar de aplicación, presenta diante do Pleno da Corporación esta moción en base a seguinte exposición de motivos. Os veciños e veciñas do Concello de Lousame están recibidas notificacións para o aumento de 60 euros como pagamento das taxas para a tramitación da regulación do IBI, que máis parece unha medida recaudatoria que reguladora. Por mor desta revisión, estánse a incluir as rendas agrícolas que, ainda que sexan empregados para o servizo particular ou para pequenos servicios de explotacións, grábanse como bens industriales ou como bens habitables, o que fai que o pagamento deste imposto sexa insostível. A parte das consecuencias que indirectamente esta clasificación poida repercutir a hora de gravar outro tipo de impostos de transmisións patrimoniais ou para a tramitación das xuras. O artículo 74 da Lei Xeral Tributaria permite bonificacións potestativas e establece que os concellos, mediante unha ordenanza, poderán regular as bonificacións ata o 95% cota íntegra do imposto a favor dos mobles dos cales se desenvolvan actividades económicas que sexan declaradas de especial interés ou utilidade municipal por darse circunstancias sociais, culturais, históricas, artísticas ou de fomento da ocupación. Esta normativa permite ao Concello decidir o coeficiente a aplicar sobre o valor catastral. Tendo en conta que Lousame é un concello rural pequeno que posee unha taxa de IBI das máis altas do Barbanza, sendo o sector agrario o dinamizador fundamental mayoritario como base da nosa economía, é, por tanto, de especial interés para o municipio instar ao Pleno Municipal a adoptar o seguinte acordo: solicitar a máxima excepción deste imposto para as construccións deste tipo, tendo en conta os valores patrimoniais actuais, a ubicación e o uso que se destina, xa que a minguada población de Lousame, entre o elevado importe e a carencia de servicios básicos en moitas aldeas, optará por trasladarse a outros concellos para seguir. Ben, con respecto a esta moción, supero que xa son conhecedores, nos la vamos traballando dende fai días e está colocada na rede, está ahora mesmo, e ya pasarei ao final do pleno. O que se vai a facer dentro do Concello non é unha taxa,
para que vostede pode conseguir, é un imposto, o IVA é un imposto que debe tratarse de outra cousa. A revalorización está, hai un decreto, o Real Decreto, de 2004, no que fala da revalorización, da taxa que se cobra por regularizar, de a obligación de facelo, e todos sabíamos que iso iba a pasar. En todos os concellos, non neste, en todos os concellos. Estamos sendo dos últimos esta zona, na maioría dos observadores está sucedendo agora, como en Padrón, como en Porto do Son, como aquí, e nos outros xa se levou a cabo, sabemos, ben este ano, ben o ano anterior. Iso é o que fai cadastro, que chegou nos sobre a todos, e se fixo a revalorización, en algúns casos, se se consideraba a revalorización. Nós o que fixemos dende aquí poñer ao servicio de todos os veciños ata que todos foron atendidos, todos os que demandaron, e se fixo publicidade de dúas persoas especialistas neso na que puderon pasar e consultar. Iso é para o de catastro, para que tiveran a información en primeira persoa. Vamos ao imposto. O Concello de Lousame ten desde antes de 2003 unha porcentaxe para o imposto de IBI, que era en rústica o 0,65 e en urbana o 0,55. Agora mesmo que se fixo, e tendo en conta a revalorización e que se vai a agresar máis con esta reforma, se intentou adaptar, sempre tendo en conta que temos que manter a estabilidade orzamentaria e todos aqueles parámetros que se nos obriga. Todo se fixo, se propón, porque ten un procedimento que explicarei cando dei conta desto no punto seguinte, pero moi ben a moción o explico, se vai a plantexar unha bonificación do 95% para as explotacións que se consideran de interese para este concello, tanto económico como social, gandeiras e agrícolas. Se rebaixou, se vai a propoñer para rebaixar rústico, que temos 80% do noso territorio, somos diferentes a outros concellos, temos 80% rústico. Entón, vamos a baixar do 0,65 ao 0,45. E en urbano, que temos o 0,55, vamos a baixar o que nos permite, que é un 0,05, vamos a baixar ao 0,5. Iso parece unha pequena cantidade, pero se se aplica, cada un pode facer a prova na súa casa, mirar o valor que ten cadastrado a vivenda, aplicar o 55, aplicar o 50 e mirar o que iso supón. En urbano non é tanto, en rústico a porcentaxe a baixa de movilio. Logo explicarei cando a de conta cal é o procedimento que temos que seguir para informar a toda a corporación e tamén aos asistentes. Alguna cuestión por aquí? Nos vamos, si con respecto a isto, simplemente dicir que a postura nosa, como xa o que acordamos foi coincidente co que ustedes proponen, que baixar o máximo que nós podemos o imposto dos bens inmobles e tamén plantexar unha bonificación, que logo explicarei como tal vai ser o procedimento, mas vai a ser na elaboración de a ordenanza, no momento non la temos que elaborada, procedemos entón a votación. Votos a favor, non os puxo a moción. Si quero intervir, vale, diga. Vamos a ver. Que se deixa defender a súa moción, por eso... No, eu expuxo a moción. Pois defenda. Vamos a ver. Con respecto ao que usted di, moi ben, pero vamos a ver, informou os veciños de que despois desto, cando está falando de atrasos... Eso vou informar tanto de conta, e vou explicar todo o que pregunten e non logo se preguntas nada. Vale, porque esta lei... Falamos da moción. E despois esa explicación va fai logo se pregunta. No, porque ven todo, está todo unido. No, que non. Digo eu. Aquí, a moción aprobamos o que vostede pide e pasamos a votación. E logo me pregunta todo isto que non hai ningún tipo de problema. Que eu explico sin ningún tipo de restricción. Votos a favor da moción? Pasamos ao punto número 8, que é a dación de conta das resolucións da alcaldía, da número 134 a número 232, que vostedes se lle remitiron a vostedes. No punto número 9 é a dación de conta do PMG, o sea, é dicir, o promedio medio de pago do primeiro trimestre de 2017.
que está agora mesmo en 24,60 por medio, o sea, no momento por debaixo dos 30 días que marca a legislación. 24 días con 6. No punto número 10, dación de conta do expediente da liquidación do orçamento do 2016. Se lles mandou un CD porque era moi voluminoso toda a información con respecto á liquidación. Decirles que o resultado orzamentario do exercicio é de 136.808,76. Eso significa que os dereitos recoñecidos superaron as obrigas recoñecidas nesa cantidad, o cual é positivo, ¿no?, para o resultado orzamentario. Que o remanente de tesorería para gastos xerais é de 102.608,20. Positivo tamén. Que o aforro neto é de 168.163,38. Tamén positivo, ¿no? E que o que temos é que incumprimos a regra de gasto en e me faltaba un parámetro que era a estabilidade orzamentaria, que sí temos estabilidade orzamentaria de 18.000, positiva en 18.908,07. É dicir, cumprimos todos eses parámetros e incumprimos a regra de gasto. En 130.345,89. Cal é a orixe deste incumprimento? Pois a orixe deste incumprimento durante este ano son as obras do PAI que se contrataron este ano, que eran 137.000 e incumprimos en 130.000, o cual quer decir que ainda había ese 7.000 de diferencia. O resultado sería bo e logo vamos a profundizar en algo que xa expuxen cando falamos do PAI en outras ocasións, que nos obrigará a moitos concellos non acudir a ele. A parte desto, do PAI, tamén teríamos, por eso digo que é un dato positivo, ainda que sexa negativo, vamos a intentar trasladar isto para ser que sea entendible, non? No capítulo 1, este ano, tivemos que facer a devolución da paga extra da metade correspondente, da metade do ano 2012 e tamén o incremento salarial do 1%, non? Entón, incrementouse nos 12.000 euros o capítulo 1, máis que eso non se contaba nun principio e intentouse, saben que non entrara a contabilizar a regra de gasto, pero si entra, non ten sentido, pero si o é. A parte das obras do PAI. Agora explico que son as obras do PAI. No plan da Diputación, agora nesta legislatura, xa na anterior, debido a normas estatais en que hai que cumplir os parámetros, eles teñen unha liquidez que as trasladan aos concellos en forma de préstamo. Xa expliquei noutra ocasión que isto traslada aos concellos este tipo de situacións. Poden incidir na estabilidade e poden incidir tamén na regra de gasto. Nos na estabilidade cumprimos casi 20.000 euros, pero incumprimos a regra de gasto. Non ten ningún sentido, e así quero expresar aquí, que un concello como o noso, que cumple os parámetros de estabilidade, que cumple todo o remanente que é positivo, que se teña en conta a regra de gasto por algo que ven dunha administración allea e que temos que renunciar a ele, para supor renunciar a 137.000 euros para inversións, que concellos máis grandes non lle afectan na mesma medida. Por que? Pois non lle afectan na mesma medida porque teñen outro tipo de plans, outro tipo de recursos, de impostos que eles teñen porque teñen máis habitantes, porque teñen máis edificacións, porque teñen máis recaudación, e poden poder facer esas mesmas actuacións sin recurrir aos plans que veñen da Diputación. Os concellos pequenos e eminentemente ou totalmente rurais como somos nós, isto nos perxudica porque supón renunciar a 137.000 euros que nos permiten mellorar infraestructuras, mellorar actividades, facer cousas polo concello necesarias. Supoño que isto compartimos todos, espero que algún día nos escoiten os concellos máis e os pequenos moito máis e se elimine este cumprimento. A día de hoxe, o Concello de Usame cumpre con todos os outros parámetros e incumpre a regra de gasto por ese motivo, que xa anunciei cando aprobamos o plan de Diputación e que non ten ningún carácter político, como se pode ver e deducir das minhas palabras, porque non é algo que fose nesta legislatura, sino que xa outra legislatura, esta legislatura, e eu quero manifestalo porque como alcaldesa dun concello pequeno, eminentemente rural, con unha carencia de ingresos por ter un número de habitantes pequeno, ten que renunciar
a este tipo de xeito de pasarnos financiación desde a Diputación, e que se a Diputación está concebida para axudar aos concellos pequenos, que é o seu principal obxectivo, debe ter isto en conta. Con respecto ao orzamento, á liquidación, nada máis. O punto número 11, liquidación de conta da incoación de expediente para a ordenanza fiscal do IVA. Isto era o que antes exponía da ordenanza que se vai a elaborar, pero o procedimento 39 da Lei 39/2015 vai un procedimento previo e o procedimento normal como pode ser calquer outro tipo de expediente. O procedimento previo nos di que temos que publicar na web e abrir un prazo para que a xente conozca e poda aportar. Unha vez pasado publicada, a primeira vez se colga, mientras tanto iremos elaborando a ordenanza, na que aí dá recollido como teñen que facer os propietarios de instalacións gandeiras e condicións teñen que cumplir, que tamén están recollidas en normativa, e unha vez feita a ordenanza, temos que publicar a ordenanza colgada tamén na web durante 15 días. E logo xa iniciaremos o procedimento normal, que é a aprobación en pleno e a publicación dos 30 días hábiles para a súa aprobación definitiva. Non sei se quedou claro, espero que sí. Isto se refería en canto ás bonificacións e en canto a baixada da porcentaxe da aplicación dese imposto. Cando falei antes, o 95% para extraccións gandeiras e agrícolas, que se considera de máximo interés para o noso concello, e tamén do 0,65 ao 45 en rústica, que temos 80% das propiedades con esas características, e do 0,55 ao 0,5 en urbano. A parte dos grupos, lle pasarei ao final documentación inicial a que se vai a colgar na web. Teño aquí fotocopiada e ya paso ao final. O punto número 12, mocións por razón de urxencia. De que cale o tema da moción para votar, someter a votación a urxencia. Bueno, buena lei de todas formas. Despois. Vale, pois moción de acordar de iniciar o procedimento de declaración de espacio natural de interese local da Fonte Cavada. Que trouxe vostede no pleno anterior, que Sí, pero non li un tempo legal me deixastes, quando ler. Non, aquí non lle deixara. A ver, o procedimento coñecemos todos, creo que xa estas medidas, que era que atraemos aquí e votamos a urxencia. Pero terei que ler para saber se é o tempo ou non. E a declaración de... Volvo a repetir o título, por favor. O decreto 124/2005 Digo, do 6 de maio de que trata a moción. polo que se regula a figura do espacio natural de interese local e figura de espacio privado de interese natural, establece o procedimento para declarar como espacios naturais de interese local aqueles espacios integrados nun termo municipal, que polas súas singularidades sexan merecedores de algún tipo de protección dos seus valores naturais. Vamos a ver, a mí non me é moi violento interrumpir, porque a mí non me gusta interrumpir a ninguén, pero temos que respetar as normas. Vostede, o que lle preguntei, non, mire unha cousa. Polo título non se sabe ni siquiera os que Espera un queremos momentino, tratar. espera un momentino. Vostede creo que o título di Declaración de Parque Natural ou Enclave denominado Fonte Cavada, verdade? Sí. Ese é o título. Quen sabe onde é iso? De que fala? Fonte Cavada sabemos todos os que estamos aquí da corporación, formamos parte da corporación, bueno, falo en nome de todos, pero creo que si todos o sabemos onde é Fonte Pois Cavada. eu colí, se non é por este papel, eu non sabia que se chamaba así, Por ejemplo, pero ahora xa o sabe. Ahora sí. Nós sabemos onde é Fonte Cavada e esa moción xa a coñecemos, vale? E vamos a votar a urxencia. Bueno, le Vamos, no, vai na ler despois cando eu diría que a lea, porque se non vamos a estar, se non temos que deter o pleno, vai na ler se aprobamos a urxencia. Vamos a deter, se non temos que deter o Non é así. É que hai un artículo, según por favor, o o público lle agradezo que se... que é así, se non secretario que xe di por artículo, é o artículo 21. Mira unha Vamos cousa. a ler. Non hai máis, Teresa, vou ler porque teño dereito a ler, non hai máis. É máis, non se costa nada, son 5 minutos máis. Non é costar, aquí non é cuestión de costar, é que non estamos na Vostede cafetería. ten dereitos, eu teño tamén un dereito de ler isto que as Vostede mujeres temos dereitos que ler. temos todos nós aquí, os mesmos. Vale, pois entón se leemos todos, Cando teñamos teñamos que con ler. urxencia un compañeiro xe, lee o título da moción, lee Pero ese é o problema, se os- Non é un problema, é unha norma.
Que normas? Eu teño dereito a ler a moción entera. Vai na ler, nos coñecemos a moción, que di que a declaración de parque natural, Sí. enclave de Fonte Cavada, Sí. verdade? Sí. Entón, nos vamos a decidir si ese tema o consideramos urxente polos coñecementos que temos e por todo o que sabemos dese tema, si é un tema que se considera urxente para traer esa moción como urxente a este pleno. Se a consideramos urxente, vostede vai a ler. Se non a consideramos urxente, pois non a pode ler. Vou a ler igual. Bueno, Porque teño dereito a ler, porque hai un artículo, Eh, según o cal podo lelo. Vamos a ver, Non. pode ler a moción antes de aprobar a urxencia? Vamos a ver, nas sesións ordinarias hai que tratar os asuntos que están na orde do día. As mocións de Os urxencias, grupos- hai que Escoito, por favor, a Os- secretaria, señora Sí, sí, Os conselleira. grupos políticos, calquera concelleiro, calquera grupo político municipal pode solicitar ou presentarlle ao pleno calquera cuestión que entra no que se denomina as mocións por razón de urxencia. Entón, o que ten que facer o concelleiro que quere presentar esa moción é facer unha breve explicación do que, porque ele considera que é urxente esa moción. É dicir, explicar Lela non, unha breve explicación. unha breve explicación de, é dicir, debe facerse unha breve explicación para justificar por que é urxente que esa moción sea atendida nese pleno. Despois, ante esa explicación, o pleno vota e para que se incluída na orde do día ten que cadar a maioría absoluta. Se finalmente acaba esa maioría absoluta, expónse e debate esa moción e votase sobre o fondo da mesa. Vale, pois entón terei que facer, pode ser unha cousa reducida. Ese É o que eu quero ver, o que nós quero consideramos. explicarlo así. Pero a ver, vamos a ver. Silvia, vostede o que ten que facer é explicar por que considera que é urxente que eso sexa tratado hoxe aquí. Non ler a moción, explicar por que é Sí, porque urxente. teño datos ademais bastante claros e todo, resulta moitísimo máis fácil lelo. Señora Cao, eu comprendo que lle sea máis E fácil. podo lelo, teño Señora dereito a lelo. Cao, creo que quedou... Gracias, señora secretaria. Creo que quedou claro. Xa recurro a ela para que non sexa un rifirrafe que vostede porque non quero establecer iso no pleno. Para que non te dixo, non Pero dixo claro o artículo, Pídolle, por podo ler favor, isto, pídolle, non hai por máis. favor, que me deixe acabar. E xa vamos a dar por terminado o debate. Vale. Pero déxame acabar, por favor, Sí, señora claro que Cao. sí, Se claro non que vamos a sí. suspender o pleno, facemos un receso, tomamos todos aire e volvemos. Mais Sí, como queres. enredados. Ben, e acaba de decir que nos diga vostede brevemente porque considera urxente esa moción. Vostede non lo di de palabra, porque considera urxente, votámoslo, se decidimos todos, unha maioría, que si, vostede a lee, pero que non pode leela antes de que votemos a urxencia. Diga brevemente por que usted considera urxente. É un espacio natural, conforme hai papeles que o denotan, quixestes poñer ali un vertedero, ora que aparentemente non se vai a poñer. Ou como consello, tamén teño aquí o idil, que consta, poder mirar cando queredes, porque tampouco non nos interesou ni mirado. Vos tende a man por poder poñer que é un espacio natural, por que non queredes poñerlo? Cal é o motivo por que non queredes poñer se non nos costa nada? Fai unha pregunta ou expón porque é urxente, por favor, aclare. Expoño o que é urgente porque é un sitio onde podese poñer como nombre de espacio natural para que non caian barbaridades un vertedero o día de mañán, é unha seguridade, porque non queredes. Eu propoño que é un bon momento para poñerlo. Non, o espacio nombre natural. E teño datos para vos podedes facelo. Votos Non podes dicir que isto non ten que ver a favor da urxencia desta moción. Votos en contra da urxencia desta moción. E abstencións. Casi foi outra vez. E agora, en rogo se pregunta se direi algo, porque con respecto a esas aseveracións que acabas de facer. Pois trataría de mirar eso. Robos e preguntas. Eu quero antes de empezar que me gustaría que non se fixesen afirmacións gratuitas. Neste pleno fai tempo, entre todos acordamos que somos un concello pequeno, pero digno, e que vamos a manter, non fora daqui, pois todos igual que de vecinos normales, pero que no pleno vamos a manter as formas o mellor que podamos, vale? Porque queremos transmitir esa imaxe do noso concello. Segundo, deixame acabar, porque estou na última palabra, rogo despois eu vou deixar que interveñan os grupos como sempre, vale? Cando se fan afirmacións de vos quixestes poñer, pois hai que falar con propiedade do que se di, porque iso non é certo. O Concello, calquer veciño, cando ven aquí, presenta un proxecto, deixeme acabar, por favor,
presenta un proxecto para calquer obra ou construcción que queira realizar, e nós temos a obriga de tramitar ese proxecto, de que o vexe urbanismo, de que o traslade, hai veciños ahora mesmo, concretamente dous, esperando demasiado tempo, por informes de aguas de Galicia, por os demais, para a súa vivenda, vale? Pois nós o que temos que facer é iso, nós non queremos poñer nada, e creo que queda claro, nós estudiámoslo, e cando temos argumentos suficientes, trasladamos as administracións competentes para que eles fagan o seu traballo. Entonces, cando se fan as aceleracións, así, e cando sea de Parque Natural, eu lle dixen no anterior pleno, lle volvo a decir, que sería bo ter unha reunión, as que, por certo, vostedes non asisten nunca, porque non nos deben de ter en conta os grupos que tomamos a corporación que non estamos en comunidade, de ter unha reunión entre o seu grupo, acaba de haber unha mesa de contratación agora que non asisten como a outra. Entón, o que digo é, vamos a facer, iso falamos despois, aquí vamos a tratar temas que estén na orde do día, que propuxo no pleno anterior, de facer unha reunión entre nós para que nos quede claro que supón esta abertura natural, que trámites hai que facer antes, que procedimento hai que seguir, que creo que, non sei se vostede o coñece, pero seguro que no seu grupo sí, vale? Entón, o tratamos antes, e logo, ali nesa reunión, decímolle, pois, porque consideramos que sí, porque consideramos que non. Aquí, na cuestión de ausencia, que averiguacións fixemos en conservación de natureza, etcétera, etcétera. Si quere, a partir de hoxe, poñemos un día, cando os salir do pleno, se lle dixen de outra vez, logo se marcharon, para tratar este tema. Rogo se preguntas, señor Pagarel. Unha pregunta sería, vamos a ver, as entidades locais sin ánimo de lucro están exentas de taxas neste concello? As entidades locais, quer dicir, as asociacións e demais. Cando teñen que facer alguna obra ou alguna mellora, como se lle taxas? Vamos a ver, iso está regulado. Vale? Non para todos. Está regulado. E entón, incluso se plantexou aquí facer algún tipo de modificación. Hai xente que non o pon en coñecimento, que fai movimentos de terra, que non pide permiso, e logo hai outra xente que se o pide. Cando van a facer unha obra en favor da comunidade, como pode ser xente que fai materia de aguas, xente que abre un camiño, eso creo que hai unha modificación, de feito está proposto xurídico, que pode preguntar, cando considere, de non estar recolhida esa observación, pero creo que sí ten que quedar recolhida. Que si é en ben da comunidade, non debe pagar ningún tipo de... Ni siquiera, o sea, xa non paga o ICIO, non? Pero a tasa administrativa, pois o meu poniendo coñecemento tampouco, creo que debemos de facer unha excepción. Aí no momento que se plantexou esa tasa, non se fixo. Unha comunidade veciñal que arreglou un camiño con unha subvención da Diputación, cobrándose as tasas administrativas. sobre 200 euros. As ubicou o ICIO. E me parece a min que non é de recibo porque estiveron acondicionando unha pista para... Totalmente, eu son estudo totalmente de acordo, e de feito vamos a modificar. Eu penso que debía ser tomar medidas respecto a iso. Vamos ver, aí na parroquia tamén de Camboño, isto era de Camboño, na parroquia tamén de Camboño houve aí unha tala, fixose unha ordenanza sobre talas, e, bueno, pois, fai pouco non sei se ten constancia de que os veciños de Soutelo se dedican a limpiar o barro todo que baixou debido a tala esa. Vamos a ver. Temos feito... Non é a tala na parroquia de Camboño, son talas ao longo de todo o concello. En Vilacova... Non, pero lle falo o que nos pasa en todo o concello e que lle invito a que o recorra porque, por desgracia, en todas. Vale? Sabe que cando se fixo esa normativa, en principio se lle condonou para, en vez de todos protestaron, incluso da asociación de madeireiros, porque os hai pequenos, autónomos, de non facer ese depósito en metálico, sino de facer un seguro, o sea, ter un seguro de responsabilidade como garantía por o importe que correspondera e que o distrito mismo nos lle a comunicar as cortes. Eso
non, sigue sin funcionar ben. Temos que estar nos pendentes, ir pois, a San Lorenzo a unha, ir na carretera de Furime a outra, andar buscando a veces as cousas por parte que hai que ter por parte dos propietarios, esa responsabilidade a veces, como somos promotores da corta, pois te encontras con que o veciño, en vez de ser o transportista, que responde, bueno, que é un tema que temos pendiente por ver como facelo de xeito, que non é fácil, de facer un seguimento riguroso. Hai nas por todos os sitios, e non solamente eso, sucede tamén cos tractores agora, cando fan, que nos está pasando, que temos que ir co cuadrilla de obras detrás a limpar cunetas dos madeireiros, cando non nos localizas, porque xa non está o camión nese momento, e non avisou desa corta, nun lugar no monte apartado, nunha pista da concentración que destrozaron e destrozaron a cuneta, a veces os localizas e se fan cargo e o arreglan, e nos pasa tamén cos tractores cando van mismo na parroquia de Tállara de frente pois, á iglesia, que avisan os veciños que acaban de facer un fresado nunha finca despois de 2 anos de escurís, que é unha tarefa que teñen que facer, pero cando salen toda a carretera estaba intransitable con perigo de accidente. Todo iso temos que, non temos municipais, temos que facelo pois, cos operarios do Concello e nós mesmos, é unha labor máis complicada que en outras circunstancias. Estas que eu sepa, notificanse yo... Pois incidiremos no distrito que nos comunique porque xa se mandou un escrito e volveremos a facer. Sí, claro, despois a limpieza corre a cargo dos veciños, Ou nosa. E algún inundaxe incluso baixo. Vamos a ver, hai... En Campoño tamén, resulta que actuacións está facendo en Campoño? En Campoño están desmontando agora mesmo e están facendo un bacheo porque vostedes sabe que está un proxecto incluído para facer o acceso dentro do límite ao Comporto do Son ata a igrexa. Sí, pero que ese bacheo... Ese Máis bacheo- ben parece unha pista para que os coches se esnafren e despois... Vamos a ver. Porque ali botaron 4 gravillas, están soltas porque pasei 2 veces por ali e non se pode tocar freno ni nada. Entón, bueno, pues unha cousa bachear e outra cousa Vamos a ver. tirar Hai a un gravilla tipo de na Campoño porque carretera. estiven ali que estaba moi deteriorado, non o bacheo é en puntos concretos, pero había unha parte desa carretera en que xa non recibía bacheo, sino que tuveron que facer o riego dese trozo enteiro. O riego, vostedes saben perfectamente, leva, deixeme acabar, por favor, para contestar, o riego, vostedes saben, non lle vou contar ninguna novedade, en que vostede agora faga outro xogo dialéctico. Hai que botar grava, hai que botar o riego asfáltico, hai que botar 3 veces, non? E por riba para sellado, e por riba sí, e por riba para sellado se bota grava porque se non a ten, a barren os coches tan pronto pasa, se teríamos que cortar a carretera por 24 horas, polo menos, cunha climatoloxía favorable. O que hai que facer é señalizar. Tanto se bota grava, señalizar de que... Algo adiantado. E algunhas, hasta que se seque, logo teñen que vir a barrer unha vez que iso este sellado. Mentres tanto, non poden barrer. Eso fixeron onte ou antontes. E tamén, aparte, seguiron hacia arriba por as sellas, hacia que sigue polo monte, ao Ioite, que había un bache tamén importante, e van a repoñer a barandilla, a baranda da ponte que está caída, tamén, bueno, que estamos mirando de facer unha ampliación dunha soleira de formigón desa ponte, que, bueno, en outras partes eso se dá o mesmo río, que atravesa tamén a parroquia vai hasta Argao, e a mesma curva, un pouco máis tardado ou menos, tamén se fixo noutros puntos de territorio. E se estaba facendo bacheo nesa parroquia e noutras tamén que teñen necesidades para a continuación, se o tempo vai a permitir. Teño entendido que el ingigante que demanda uns tubos alá para unha tajea que hai casi ali na entrada, a ver se pode mandar... Llegou a explicar. Ese veciño estivo aquí, llegou a explicar. Ese señor fixo un muro, ¿no? E o retirou, e entonces veo a preguntar si o tapaba ou lle colocábamos os tubos e o tornábamos. Xa non teño que explicar nada máis, non? Entón se dice, non, enténdame ben porque non quero explicar nada máis. Entón se decidiu que no momento que se fuera aliante, durante este exercicio, se colocarían uns tubos a cuadrilla de obras e o faríamos nós en o Concello. Vale? Esa cesión de terreo que quedou fora. El pide os tubos que se expone, pero bueno, Os vamos a colocar nós. xa que non temos tanta xente novas, só pide os tubos.
Non, pero vamos a contar nós para que quede... Hai que, vamos a ver, xa sabemos que a naturaleza é moi frondosa e que temos un ano que me dá moito erva, pero hai certas tajeas que habría que limpialas e deixalas á vista porque ao mellor van nos traer máis perjuicio o Concello do debido por non estar limpas e que a xente nas vexa. Hai alguna David que lo mete medo para entrar na aldea. Con respecto a ese punto, na próxima Comisión de Seguimento e Control eu lle vou a dar o importe que conleva a limpeza de cunetas por kilómetro, e cada kilómetro son 2 lo que son para as masas. Ante eso, e ante a posibilidade de poder limpar as taxeras de telas limpas, as taxeras do Concello continuamente, porque non podemos económicamente facelo, e tamén temos máis de 200 kilómetros de carreteras asfaltadas. Entón, o que fixemos este ano é meter no fondo de compensación a compra de unha mini pan, unha mini retro, que se comprará para poder ir limpando por parte do Concello, cando teñamos ese persoal que contratamos, de poder ir limpando as que nos vaya dando tempo con persoal municipal. Con empresa externa, eu pensei, cando chicas con ganas de facer todo iso que ves a necesidade, de poder facelo económicamente é viable manter as carreteras mínimamente transitables e as cunetas. E se non sigo porque xa expliquei antes no outro punto. Vamos a ver, en a xente en concreto, isto xa levamos varios anos, é reiterativo, e a carretera, pois, bueno, está chea de coches aparcados e de apeiros agrícolas e apeiros de construcción. Entón, había que seguir incidindo nos propietarios que non son aparcadeiros as carreteras Sobre todo se non respetamos as distancias que famos fiados. do Concello. Vale, entón, bueno, pois a visito. Cando se pide para que se deixen construir peches así, pechados a carretera, que ter cuidado porque despois non hai onde aparcar. A parte, bueno, é reiterativo tamén o caso da famosa tubería de riego, a ver se se pode facer unha limpieza tamén desde o Concello. E expliquei a ese veciño que aparte creo que me está escoitando, que cando a agricultura cambiou, a maneira de vivir nas aldeas cambiou, podemos pensar que é para mellor ou para peor, cada un temos a nosa opinión subjetiva. Antes a xente se pelexaba porque non tiña auga e ora a xente se pelexa porque quere botar fora da súa finca, e nos pasa en todos os sitios. Vale? Entonces, ese tubo de riego que dixen ao propietario que íbamos aí e que todos os que están, o que non se pode quitar de un lado para meterle ao outro, tenemos que facer as cousas o mellor posible para que todas as persoas que están no transcurso dese tubo ninguén se vexa perxudicado e non establecer liortas e non establecer liortas entre vecinos. Os canais de riego transcurre a auga cando se quería regar, se non sabe que se tapaba, sabe como funcionaba iso, verdad? Vamos ali vostede e o veciño implicado. Non podemos trancar. Mire, eu lle rogo que o veciño implicado, que vostede coñece, ou vostede e eu, visitemos esa zona, vamos a ir os tres, que vamos, si, eu rogo... Iso é público ou é privado? Eu rogo que vayamos ali, nese camiño, rogo, e decidimos que os veciños afectados, que facemos con ese tour. Eu emplazo a eso, na próxima semana. Vamos a ver. Gustaríame que os gastos que se fan por parte do Concello que se sigan facendo a poder ser con empresas do propio Concello, vale? Tanto a nivel de construcción como a nivel de alimentación. Tamén é reiterativo, pero bueno, a ver se a forza de ser reiterativo alguna vez se consigue facer algo. Quería facer constancia tamén en dos decretos do desfase que estamos tendo, pois, por exemplo, no decreto 141, que con relación ao Centorería, seguimos tendo un desfase negativo do que se recauda ao costo total, e no 135 do decreto, na aprobación da conta xustificativa do gasto corriente do 16, hai un pequeno descuadro que non sei a que debido, porque hai unha partida
de 68.600 euros que vai para a recollida de lixo e a outra de 31.000 euros, casi 32, que vai para alumeado público, non? Sumando non me encaixa ca outra cifra, pero bueno, pode haber algún erro aí, non? Teña que comprobalo en realidad con intervención. Non, en uno decreto é o que salta, non? E vamos a ver. Un escrito que se presentou por parte dun veciño de Malacén. Antes de pasar a ese punto, yo puedo contestar as súas últimas Sí. con respecto aos gastos do Concello en alimentación, non antes da alimentación, eu falei co xente do Concello, dado que se insistía neste punto, falei das persoas suministradoras que podrían suministrar esos alimentos que se compran concretamente para o centro de día polas mañanas ou para outro tipo de cousas. Non existe, a ver, nós facemos os gastos que non vou dar aclaracións que este pois poñendo aquí a persoas Non ¿vale? pido Pero esas persoas saben que en algúns dos casos ten que ser así e sin ningún problema porque saben que ten que ser así. Nós temos que é o único que vexo pero eu lle digo, nos decretos e vexo as concellos, nos facturas. ventas de alimentación temos, ojalá tuviéramos moitísimos establecementos en que se vendese moitísima alimentación e non tivésemos que ir a ningún concello vecino, pois as mínimas, non digo nada, non que hai que ir a todos, pero as mínimas cousas posibles, non? Pero hai produtos que temos que comprar, pois, o orzamento que se nos presente, o sitio que temos que presentar, en outro que son competitivos, intentamos repartir entre todos, e sempre intentamos dar, antes de nada, a xente do Concello. Igual que cando son obras pequenas, eu lle vou comentar algo que pasou con proxecto. Se publica, se anuncia, e era algo que podían facer empresas, porque a veces para asfaltar ou para aglomerados non hai empresas no Concello que podan facer, non? Pero era algo que era de pintado e de algunas obras que pode facer calquer empresa fecha por aquí. Aquí hubo unha visita este día de alguén nese sentido. Non se presentou máis que unha empresa e de fora. Fíxese, o sabe a secretaria que non ten que intervenir nestes puntos, non debe, o sea, non é necesario que o faga, pero que pode preguntar en outro momento se foi así, que volvín a repetir o procedimento, porque como se presentaba unha sola para que fora máis garantista, volvín a abrir de novo o procedimento, volver a anunciar para que para ver se había, se presentaba máis xente. Se presentaron dúas máis, pero ninguna de los usaba. Entón, o que teño que facer, que teño xa para convocar, falta de poñer a data, vai haber unha sobremonte, se logo haberá a de autónomos do Concello, en que se lle diga que para participar hai que estar atento a donde hai que estar atento, como son os procedimentos, e que as obras que podan concurrir, por favor que concurran para ter oportunidade. Se é unha pequeniña obra de unha reparación pequena, pois a calquera empresa pequena do Concello, pero se é unha obra como é a reparación de locais sociais, que solamente veña unha empresa de fora, non era, como non é de obras de carreteras en que é repetible para as que sempre se presentan a todo, pode ser 12, 15 ou o que sexa, non deu ninguna. Se volve a facer, o cual retrasamos, esa obra se metera, foi un error, porque por ser máis garantista se meteu no inverno e hubo que suspendela porque chovía, non se pudo pintar, o que iso conleva, non se presentou ninguén do Concello tampouco na segunda oferta. Por favor, pode pasar... con respecto ao centro de día, creo que xa eles cando fan o proxecto dos gastos e todo o que se lles pasou, a teñen no seu poder, poden ver os ingresos e poden ver os gastos do centro de día. E tamén poden ver, aí é onde eu incidiría no plan da Diputación deste ano, porque tiñamos, xa se nos reduxo con respecto ao anterior, tiñamos 17, se nos pasou a 12 e agora se nos pasa nada. Pero creo que o desfase que vos pide os datos os traeremos ao próximo pleno para falar deles e ver cal é o desfase, vale? Que non é como vostede cree. É o que pon o decreto, eu non transcribo o que pon o O decreto. decreto pasa O decreto que sempre está firmado. para de desfase, o decreto. Pon os números. Que números pon, se non para de... Pois mira, pois pon 135.000 de gastos totales, 135.385,18. Os ingresos
Eu puxenlle un ingreso medio de 10.300. Pero ven o decreto de ingreso medio. No. Ben, pois o próximo día ten a memoria, Si vai faz pasar, favor, sí, con porque... todos os ingresos e con todos os gastos. Porque e tamén logo pon Pero eso teñen, pon- vostedes no. xa teñen, si teñen eso, teñen. Eh, Xa se trouxe cada ano se traen. Vale. No, no proxecto de gasto que se fai por parte de cada departamento, de cada servizo, nese... Cando hai despois? No, pero se temos os proxectos de gasto deste ano e está traballando con, a ver, con respecto, temos os proxectos, os presupostos prorrogados e ustedes saben cales son as nosas circunstancias. Unha